Pois a nosa próxima relatora leva toda a vida dedicada á literatura, pero a outras literaturas distintas das que nos estamos afeitos aquí neste foro nestes días. Leva toda a vida dedicada ao teatro. É unha gran figura do noso teatro como autora, como actriz e, sin dúbida, nótase na súa primeira novela. Nótase moitísimo. Son escenas teatrais perfectamente secuenciadas donde o lector ou lectora vai poder visualizar todos os personaxes, o atrezzo, o escenario, absolutamente todo. Os diálogos teñen unha enorme carga teatral. Bueno, esa novela que vai pola súa quinta edición, que de momento só está disponible en castelán, que a tedes aí, por suposto, que na queira levar, que queira que lla asine, pero que en breve vai sair en galego, e esa vai ser a primeira pregunta que lle vou facer, pois esa autora é a autora da novela Gorriones e halcones, e ela é Carmen Blanco Sanjurjo. Un aplauso. Boa tarde. Aquí tes o teu público do teatro. Bueno, moitísimas grazas por estar aquí. Vamos a empezar, quixera empezar por un book trailer que fixemos do libro, que o vai proyectar aquí a nosa maravillosa Yolanda. Cuando tienes que pagar hasta por el aire que respiras y ni siquiera lo que más amas te pertenece. Puedes perder el amor por la vida, pero también pierdes el miedo a morir. La revuelta social más importante del siglo XV en Europa. Hombres de bien unidos en hermandad para luchar contra tantos siglos de oscuridad. ¿Acaso hay algún placer mayor que cazar? Sí. Domar. Se puede domar por las buenas o por las malas, pero siempre es más interesante domar. La revuelta irmandiña. Cuando los gorriones corrieron detrás de los halcones. Esto ya no hay quien lo pare. Bueno, eso de que é a revolta social máis importante do siglo XV en Europa non é exagerado. O que pasou aquí, en Galicia, non ten nada que envixar as historias de outros países. Realmente, cando empecé a investigar para o libro, que me levou 5 anos de investigar os feitos, o que ocorreu, intento ser o máis rigurosa posible cos datos históricos, sorprendeume moitísimo, porque a idea que temos todos da revolta irmandiña normalmente é a de 4 campesiños con 4 fachos asaltando castelos. Unha das cousas que máis me chamou a atención e que máis me enganchou a mí, personalmente, como galega e como escritora, é o feito de que descubrín que foi o goberno irmandiño, os 2 anos de goberno irmandiño da revolta irmandiña de 1467 a 1469, foron o primer goberno democrático de Europa despois do grego e despois da Xunta de León de 1118. Un feito tan significativo e tan
como para encherse de orgullo de que o primer goberno democrático de Europa sexa aquí, precisamente, os 2 anos de goberno, que tiveran unha constitución, que fose todo legal, ademais, que fose con permiso do rei, porque foi o rei o que autorizou a creación das hermandades. Que pasa? Que o rei Enrique IV nunca esperou que foran os irmandiños, eles deulles permiso para crear a Hermandade de Galicia. A imaxe e semellanza das hermandades que había en Castela, o que menos esperaba o rei é que os irmandiños foran a darlle tanto pulo ao tema, non? A principal arma que lles deu foi autorizarlles a derrocar as fortalezas onde se ocultaban malfeitores. Que pasa? Que eran todas. Entón, cando se decatou que nin siquiera respetaban as fortalezas dos seus amigos, non lle quedou máis remedio que aceptar por bo, porque ele estaba inmerso nunha guerra civil co seu irmán Alfonso, o Inocente, que lle chamaban, que morreu con 13 anos. El pensaba que iba a aproveitarse das hermandades e ao final as hermandades colleron, el lles dou unha man e as hermandades colleron o codo, o brazo e pouco menos que todo, non? Derrocando máis de 136 castelos ao longo dos 2 anos, non? O que máis me sorprendeu é que foi unha revolta transversal. Estaba implicado todo o povo. Non só eran campesinos, eran tamén baixo clero, burguesía, parte da nobreza, que esa foi a clave do impulso da revolta, porque gracias a que había xente que sabía manexar as armas e o poder militar, a revolta contra o que se comenta non foi unha revolta fracasada. Cando voltaron os señores, é certo que gañaron algunhas batallas, pero tiveron que partar para entrar en Ourense, para entrar en Coruña, para entrar en Allariz, para entrar nas principais cidades, non? Todos os líderes irmandiños seguiron cas súas vidas, non? Eso me pareceu moi curioso, moi significativo, non? Houve 5 xuntas de Galicia durante esos 2 anos. A primeira xunta foi a de Melide en 1469, pero despois houve unha xunta en Betanzos, outra en Santiago, outra en Lugo e unha quinta en Ourense, donde había unha democracia moi básica, constituinte, pero por primeira vez había membros do campesinado. Había campesiños que chegaron a ser capitanes irmandiños. Por exemplo, hai unha figura que me ten fascinada, que é Bartolo de Freiría, un campesino da zona de Freiría, da zona da comarca de Ribadulla, que chegou a ser capitán irmandiño. E un dos testigos do pleito Távera Fonseca, que é unha das fontes máis ricas, onde máis de 100 ou casi 200 irmandiños testifican como foi o que pasou na revolta, un dos testigos alucinaba porque este home, sendo campexiño, todo o mundo lle obedecía igual que se fora un membro da nobreza, igual que a Diego de Lemos, Pedro Osorio o Alonso de Lanzós, que son os principais líderes irmandinos que casi todos coñecemos, non? Tamén había líderes civiles. Está a figura de Xoán Branco, o notario de Betanzos, que foi o que conseguiu o permiso do rei para que se crearan as hermandades e para que lles permitiran derrocar as fortalezas, derrocar é a palabra que utilizaban na época para referirse a derrumbar, derrocar os castelos onde se ocultaban malfeitores. Esos malfeitores que se ocultaban nos castelos pertencentes á nobreza estaban compinchados coa nobreza. A nobreza estaba metida sempre en bullas, en líos intestinos, en loitas entre eles, e para financiar esas loitas, esas guerras, a quen esquilmaban? Pois a todo o mundo realmente, porque ninguén se libraba da rapacidade dos campesiños, da nobreza. Ese era o tema principal. E logo outra cousa que me sorprendeu, que me enganchou moitísimo, foi a forza que tiñan as mulleres da época, non? Todo empezou por Maior de Ulloa. Maior de Ulloa, non sei se alguén escoitou falar, bueno, hai xente que leu o libro, pois xa sabe quen é, non? Pero era un membro da nobreza do castelo de Pambre, que é o castelo que aparece na portada do libro. Esta rapaza, con apenas 15 anos, foi capaz de recusar o compromiso matrimonial que a súa familia había dictaminado para ela, que era con un cabaleiro moi poderoso da época, pertencente a unha familia moi poderosa, que era Juan de Zúñiga, para poder casarse con quen ela quería, que era un dos líderes irmandiños, Diego de Lemos. A mí ese feito me sorprendeu muitísimo, porque en aquela data, pois que unha muller sea capaz de rebelarse
ante os dictados da súa familia e incluso da sociedade, pois me chamou a atención, non? Me chamou a atención. E dixen, pois que sería como habrá tomado o tema o noivo despechado, non? Juan de Zúñiga. Pois mal, non? Tomou mal como... Porque a mesa, claro, debeu de ser público e notorio, e, bueno, pois o tomou moi mal, secuestrou a seu irmán, incendioulle un pazo, bueno, ata que ao final, bueno, casi, esta vez non o vou destripar, es que son unha bocas de moito cuidado. Me entusiasmo e conto cousas demais e logo se vades ler o libro, prefiro que o leades, non? Ese é o tema. Entón, de repente, me atopo ca figura desta muller e tiro un pouquiño do fío e me atopo ca figura da súa irmán María de Ulloa, que foi a que estaba casada con outro cabaleiro moi poderoso da época, Álvar Páez de Sotomayor, señor de Tui, que, según contan as crónicas, non era hombre para mujeres, que me parece unha forma moi poética de describilo, non? Esta muller que estaba casada con este home que non era feito para mulleres, se lía co arzobispo Fonseca e ten 2 fillos con ele, entre eles o famoso Fonseca da canción Triste sola se queda Fonseca. De feito, o dito do que o que se foi de Sevilla perdeu a súa silla, vende aí destos Fonseca. E un montón de cousas máis que me parecían realmente rompedoras para as mulleres da época, non? E me encontro con unhas figuras como Xoana de Castro, doña Juana de Castro, de aquí de Santiago, que foi a principal promotora da revolta de Santiago de 1458, que foi a primeira irmandade, non? Con máis determinación de lo que corresponde a unha dama, según cuentan las crónicas tamén, non? E diste, bueno, pois esta señora tamén debía de ser un pouco de armas tomar, non? Como diría Rajoy, me acaba de pasar algo francamente notable. Que me contestaron todas as preguntas sin facer a primeira. É unha cousa asombrosa, pero bueno, aquí se ve o teatro, das tablas de Carmen. Bueno, eu iba a preguntar, que o prometín desde ali vou non facer, cando sae a versión en galego? 5 de novembro, xa ten 5 de novembro. data definitiva. Vamos a facer unha... Vamos a facer unha... Estades todos invitados, vai ser na Fundación de Abanca, en A Coruña, e xa está definitivo, o sea que... Pois aí estaremos, temos hora? Non, pero publicarémolo. Sí, publicarémolo, vai actuar Xoán Piñón e Xuxo Romaní. Xuxo Romaní é o autor da música do vídeo que acabades de ver, que é unha música original. Este señor toca a zanfoña e vai facer un acompañamento musical da presentación en galego. Teremos viño especiado? Non. Pois para outra vez. Para outra vez, é que o viño especiado... Pareceume ver aí a Santiago bendecindo. Sí, bendecía, pero bendecía... A José Blanco tamén, pareceume ver. Biches ben, pero bendecía con auga, non con viño. Pero bendecir con viño non é mala idea, Vamos, se os saberamos padín. Bueno. Sí. Ben, estamos no 1467. Sí. Bueno, non. A miña novela vai de 1460 a 1467. Son as previas, o que pasou, o que se cocía antes e o que deu lugar á revolta. O segundo libro, se todo sae ben, según os plans previstos, sairá o ano que ven a finais de ano, non? E tratará sobre os 2 anos de goberno irmandiño. E o terceiro sería a volta dos señores. E que, en realidad, nada foi como nos lo contaron. É unha das cousas que máis me flipa do libro este, que a medida que vou descubrindo datos, digo, pero como é posible que isto non se saiba nas escolas, non o saiba eu, non o saiba prácticamente ninguén, non? Entón... Pasoume un pouco mesmo cando me metín de cheo nesa época. O segundo libro vai sobre a revolta, 1467 e 1469, e o terceiro... Sobre a volta dos señores, cando volveu Pedro Madruga, Alonso Fonseca, o Conde de Lemos, cada un pola súa banda. É fascinante ver como entre eles mismos se van... É que hai un xogo de alianzas que Juego de Tronos se queda a la altura del Juego de la Oca. O sea, o que pasou aquí... Non, de verdad que sí, o que pasou aquí, o poder das mulleres me flipa. Hai unha tipa... Bueno, unha tipa... Unha dama. Hai unha dama que é a muller de Alonso de Lanzosa, que cada unha das mulleres, dos líderes irmandiños merecen unha novela elas mismas, por sí mesmas. Esta señora... Vou avanzando de tipa a señora. Esta señora
era a muller de Alonso de Lanzós, estaba no castelo de Mesía, aí en Arteixo, que, por certo, recomendo moi encarecidamente a visita. Está en ruínas, pero o enclave é unha verdadeira maravilla, ao lado do río Samo, é precioso o sitio. Aparte que hai unha taberniña cerca que se come estupendamente. Correcto. A taberna de Cabeiro. No. Ah, perdón. A taberna de Cabeiro Pero tamén. tamén. Bueno, pequena pausa para a publicidade, non? Acabo de dar. Non, me refiro a hai unha taberniña ao lado do castelo de Mesía, hai unha taberniña en donde se come realmente ben e non é a miña, non? María de Montaos, a muller de Alonso de Lanzós, defendeu ela sola non, ao frente da guarnición do castelo, un sitio, un cerco contra o conde de Andrade e o mariscal Pardo de Cela, nada máis e nada menos que dous potentísimos señores da guerra da época. Resistiu 2 meses, coméronse hasta os coiros das alfombras, e iso está documentado. E diste, pois esta señora tampouco debía de ser unha damisela aquí esperando que rescate un cabaleiro, non? Eran mulleres realmente con historias moi sorprendentes de superación, non? Falabas de María de Ulloa, que tiña a súa familia, os Ulloas, os poderosos Ulloa, tiñan un solar aquí ao lado, pegado mismo, hoxe en día é o Pazo de Fonseca. Sí. Sobre o que Fonseca III, precisamente, Alonso de Fonseca e Ulloa, construe o seu pazo, o que hoxe en día está aí. Pero María non era a única irmá, tiña outra irmá, moi potente, da que falaches hai un pouco. Sí, maior de Ulloa. Hai un pouco, maior de Ulloa, efectivamente. Que outras mulleres, tamén falaches de Xoana de Castro, que outras mulleres... Pois, en realidad... O mellor non nobles, o mellor de outros estratos. Se coñecen moito máis as historias das nobles porque eran as que tiñan acceso tanto a cultura, a lectura e a... Pero hai historias que son realmente sorprendentes. A mí me chama moita atención, me chamou moita atención tamén a historia de Úrsula, a nai do segundo conde de Ribadavia. Úrsula era unha escrava e pertencía ao condado de Ribadavia, non? De feito, está mencionada na relación de bens pertencentes ao condado de Ribadavia no século XV, non? E chegou a ser a nai do segundo conde de Ribadavia. Non se sabe nada máis. O conde de Ribadavia, Diego Sarmento, estaba casado con unha muller, Teresa de Zúñiga, que desa tamén quero falar, que lonxe de ter algún problema con este tema, adoptou como fillo a Bernardino, que ese era o nome do fillo da esclava, Bernardino, e adoptouno como fillo, foi o que herdou o condado, a pesar de que había outros fillos ilexítimos maiores, non? Eso tamén me deu a min para elucubrar e pensar por que este fillo sí e os outros non, sendo máis pequeno, chegou a ser o conde, non? Aí teño a miña teoría, que se queredes sabela tedes que ler o libro. María de Ulloa abandona a Álvar Páez, conde de Soutomayor, irmán e despois pai adoptivo de Pedro Madruga. Pedro Madruga, xunto con Alonso de Fonseca, son os dous grandes, xunto con Conde Lemos, son os dous grandes señores que veñen e, digamos, que reconquistan, polo menos a Galicia rural, pronto. Isto de que María de Ulloa se liase co seu curmán despois de abandonar o home máis poderoso de Galicia, un dos máis poderosos, Álvar Páez, conde de Soutomayor, se liase co seu curmán, que era arzobispo de Santiago, tivesen un fillo e ese fillo heredase o arzobispado de Santiago como se se tratase da Diputación de Ourense. Fixeron un pequeno truquiño, Hubo un arzobispo intermedio, creo que 3 ou 4 días. O sea, foi aí un pequeno... Vale, si todo amañado, porque non podía pasar de pais a fillos, pero si podía, se había un arzobispo polo medio, si podía transmitilo. Non sei cantos días estuvo outro arzobispo, e non me acordo ahora do nome, pero sei que hubo un arzobispo títere para xustificar e legalizar a herdanza. Como eran eses asedios, esas fortalezas? Home, pois debían de ser bastante duros e dependía un pouco tamén de que fortaleza estamos a falar. O asedio ao Castelo de Masía tuvo que ser moi duro, porque para chegar a comerse hasta os coiros das alfombras tes que pasar moitísima fame. Sin embargo, o asedio á Catedral de Santiago, que hubo un asedio moi coñecido, que está moi ben documentado grazas ao testimonio dun peregrín alemán que chega aquí, se chama o Barón de Romistal, que cando chega, despois de pasar moitísimas vicisitudes,
non son se atopa ca catedral cercada e non pode gañar o xubileo, sino que se ve excomulgado porque fala con Bernal Yáñez, o que está cercando a catedral. E o Papa había dictado excomunión para calquera que falara ou axudara a Bernal Yáñez. Entonces este home, en vez de gañar o xubileo, se encontra de repente excomulgado, non? É como, what the fuck? Esto que é lo que é, non? Entón, que pasou? Que imagino que de rodillas para Britaño Jesús, por favor, déjame pasar, e o caso é que o deixaron pasar, pero o deixaron pasar a latigazos, o sea, cumprindo unha penitencia de rodillas entrou na catedral, e o que se asombrou é de ver a catedral despois de 2 anos de asedio chea de vacas, galiñas, ovellas, todos, o sea, utilizaban os asentos do coro pétreo, o maravilloso coro pétreo, que non sei se vichedes a reproducción que hai na catedral, eso tiña que ser unha maravilla, o coro pétreo. Pois estaba cheo, se usaba o coro pétreo de pesebre para os animais, o sea, non só non pasaban fame, senón que estaban aí estupendamente. Eu creo que eso foi un dos motivos polos que a nai de Bernal dixo, aquí hai que pactar, vamos a deshacer esta situación porque están lonxe de pasar fame. Gañabas o xubileo e visitabas un zoo. Era maravilloso, era unha cousa fantástica. Bueno, Unha de paso granxa. te excomulgaban. O coro pétreo, que estaba na nave central, e que o retira o arcebispo San Clemente, o que construe este edificio, por eso se chama Colexio de San Clemente, construído en 1605, ese coro pétreo é retirado por este arcebispo, despois colocase un coro de madeira, dos normais, e ese coro despois tamén é retirado, porque na nave central non hai nada, pero podedes ver ese coro pétreo, podedes ver en concreto 24 das figuras do coro pétreo elaborado polo taller do mestre Mateo aos 2 lados da Porta Santa. Esas figuriñas son do taller de Mateo, e así como no Pórtico da Gloria, como toquedes algo, arrancan vos un brazo, esas figuriñas podedes toquetealas e podedes incluso pasarlle a lingua, se queredes. Non hai problema ningún problema. Cando pasedes pola Quintá non deixedes, por favor, de admirar esa maravilla. Cantas fortalezas caeron, Carmen? Máis de 136 fortalezas. Aparte que tiñan 2 maneiras de botalas abaixo. Cando foi a Xunta de Melide, ordenaron entregar as fortalezas. Os nobres que entregaban as fortalezas, esas que se eran entregadas, se derribaban dende arriba, dende as almenas. As que non eran entregadas tiñan unhas cuadrillas de pedreiros que chegaban ata o pé da muralla, protegidos por unha casa-mata, picaban, apuntalaban con madeira, metían debaixo material inflamable, prendíanlle lume, e cando os pontóns caían, pois caían, se derribaba a muralla. Temos un exemplo maravilloso aquí que me prometiches unha visita. Sí. Que en Santiago, Castelo de Rochaforte, que foi arrasado hasta os cimentos. Algo moi malo debeu pasar aí, e de feito o contan as crónicas, que era un dos refuxios onde se cometían maiores atrocidades e maiores falcatruadas en contra da poboación de todo tipo. Sí, e non xa desa época, sino moito antes. Como ben sabe Pablo Couceiro, aquí hai un capitel que tamén che mandei unha foto un día, un capitel que conta unha historia sobre o que pasou aí no Castelo da Rochaforte. A Rochaforte podese ver, está ao lado da Ponte da Rocha, onde están os concesionarios, metedesvos, poñedelo en Google Maps e xa vos leva sin problema, e de chegar o xacemento estaba ao lado, e eu, como non se escoita ninguén hoxe, sempre salto, vale? Non fago mal ningún, pero sempre salto, porque as cousas están para ver. Supoño que estaba ao lado para que ninguén se mate, porque, certo, aínda se ven ali as pezas coas que derrubaron contra bucos, todas as pezas de artillería aínda están ali, en uns pedrolos así enormes. Bueno, é unha auténtica maravilla ese xacemento, e témolo aquí ao lado, e é increíble que todos os composteláns e as compostelas non o coñezan perfectamente. Falamos de que caen 136 fortalezas, pero quen eran os gorrións e quen eran os falcóns? Bueno, o título da novela ven de aí, e ven porque nas crónicas se conta que foi a revolta na que os gorrións correron detrás dos falcóns, que tamén me parece moi poético, unha forma de describilo moi poético. Se xuntaron todos. É, de verdade, unha das cousas que me fai, aínda me pon os pelos de punta, porque como foron capaces de unirse todos, xudeus, mouros, cristiáns, campesiños, baixo clero, burguesía, comerciantes, artesanos, todos foron capaces, parte da nobreza, todos foron capaces de unirse para loitar contra os abusos do poder feudal, non? É unha lección, é unha mensaxe moi potente.
unha mensaxe de unión que coido que neste mundo actual no que estamos vivindo, onde se potencia tanto o odio, o que non pensa igual, o adversario, se potencian as diferencias, homes contra mulleres, a loita entre dereitas e esquerdas, roxo de merda, facha asqueroso, cando en realidad a xente normal coido que somos moitísimo máis deberíamos de unirnos máis, buscar máis o que nos une que o que nos diferencia. E eles foron capaces de conseguilo, é unha mensaxe que a mí personalmente me enche de orgullo, non? É unha historia que me enche de orgullo descubrir como foron capaces de coller, o contan as crónicas, o reino se sosegou, se podían, o sea, a xusticia irmandiña era moi expeditiva, pero de repente se podía ir polos camiños e o teñan a gala, foi unha das cousas que fixo que a revolta triunfara. Un home podía ir polos camiños, según contan as crónicas da época, sin necesidade de escolta de ningún tipo, e ninguén lle robaba. Porque os irmandiños non andaban con tonterías a hora de atoparse con un malfeitor. Se conta no pleito Tavera Fonseca que un vizcaíno lle robou unha pescada a unha pescantina e sin máis miramentos, xusto diante de Santo Domingo de Bonaval, o ataron un árbol e o asaetearon, que era a forma de execución irmandiña, as saetas. A democracia é un invento de hoxe? Non, non é un invento de hoxe. A ver, non é a mesma democracia que hai agora mesmo, non estaban representados todos, as mulleres non podían votar, por exemplo, tampouco, non? Pero sí que é certo que é a primeira vez no que hai representantes do campesinado e das cidades, dos artesanos, hai capitanes irmandiños e diputados irmandiños que son campesiños e que son artesáns e que son traballadores están na xunta e decidindo igual que calquera outro. Quen é esa figura que nos sona moito a todos, pero que ao final moi poquinha xente sabe, non? Quen foi Alonso de Lanzós? Oi, Alonso de Lanzós, estou enamoradísima dele. Alonso de Lanzós é un dos líderes irmandiños, me imagino que os coñecedes a todos, máis ou menos, non? Diego de Lemos, Alonso de Lanzós e Pedro Osorio. Alonso de Lanzós era sobriño do conde de Andrade, de Fernán Pérez de Andrade, o mozo, porque hai dous, o bo, que está enterrado en Betanzos, o famoso sepulcro da igrexa de San Francisco, e despois Fernán Pérez de Andrade, o mozo, que é un descendiente del, co seu fillo Diego de Andrade, non? Alonso de Lanzós era sobriño, pero non era sobriño realmente, porque a súa nai o tivera dun matrimonio anterior e a súa nai estaba casada con Rui Freire de Andrade, hermán bastardo de Fernán. O sea, tomate. Un lío. Bueno, antes de que, por favor, lembrádeme de que vos conte algo sobre Maior de Ulló antes de terminar. Teño tempo todavía, non sei. Bueno, muller, dalle. Bueno, logo vos lo conto, que é un pouco de salsa rosa medieval. Entonces, Alonso de Lanzós, para min era o máis idealista de todos os líderes irmandiños, non? El e Xoán Branco, que era o notario de Betanzos, que conseguiu acadar do rei que Betanzos fora a cidade do rei, unha feira franca medieval que duraba un mes e a autorización da Hermandade de Galicia. Mira, iba a preguntar outra cousa, pero pregúntate despois. Os gorrións, os da baixo, supostamente eran a plebe absoluta contra os señores, non? E o señor máis señor é o rei, pero os irmandiños non estaban respaldados polo rei. Exactamente. O rei estaba inmerso nunha guerra civil, como vos contei antes. Que pasa? Que toda a nobreza, prácticamente toda a nobreza galega, apoiaba ao irmán do rei, ao Alfonso, o Inocente, non? Porque era realmente un títere dos outros, da nobreza que estaba en contra do rei Enrique, non? Alfonso, o Inocente, era o irmán da Isabel a Católica, a que logo despois sería raíña, non? De feito, o tema de que chegaran a un acordo nos toros de Guisando foi o que marcou tamén que o rei retirara o apoio á Irmandade de Galicia, porque xa non lle facía falta, non? Entón, foi o que propiciou a volta dos señores. Efectivamente. Ese Alfonso, o irmán de Isabel a Católica, morre moi noviño, despois da famosa farsa de Ávila tamén, de que fixeran reis sin poderes para facelo, nin nada máis, e Isabel estaba aí agazapada.
Isabel estaba aí, a figura moi controvertida, algúns incluso din que estivo implicada na morte do seu irmán por un envenenamiento, que comeu unha troita que estaba en mal estado, pobriño. Sí, morrían tamén mala sorte, non? Unhas mortes morridas de lo máis sospechoso, Pois sí. En esa época. Bueno. Pero bueno, tamén as condicións non eran como agora. Realmente se bebía moitísimo, o falábamos antes na comida, se bebía viño e cervexa porque era máis seguro que beber auga. Incluso os nenos bebían viño e cerveza, porque a auga, as condicións de potabilidade non sempre eran as millores, non? Outro día estiven contigo en Monfero, estivemos vendo precisamente unhas tumbas e apareceu-nos o conde, de feito, e todo iso. Cales resaltarías como lugares con máis maxia da túa novela? Pero todos. É que é increíble, porque descubrín unhos sitios, temos un patrimonio histórico tan apabullante e tan descoñecido e tan abandonado que a veces, de verdad, me daba moitísima rabia sitios como o Castelo de Mesía, que está... Ese sitio o teñen en Inglaterra ou en Irlanda, é que ali teñen unha pedra e organizan un festival anual conmemorando porque hai unha pedra onde se deu un croque calquera. E nós aquí temos un patrimonio vastísimo e non lle damos importancia. E non se... Eu non digo que se explote, pero que se cuide, porque non... O valor que ten non se está aproveitando. E creo que é un legado dos nosos ancestros e que é un legado que nós deberíamos de preocuparnos de deixar aos nosos descendentes, non? Pois falando diso, que se ve dende o alto do Castelo de Pambre e que non quereríamos ver nunca? Altri! É dicir, o castelo, que é o castelo da portada do meu libro, é o Castelo de Pambre. Bueno, pois agora te asomas as almenas do castelo e prácticamente debe ser moi parecido como era en aquel momento, porque se ven prados, bosques, vacas. De feito, para sacar a foto famosa tuvemos que apartar unhas vacas que veñían, as vacas son moi curiosas, se sabedes, se foi, corre que ven as vacas, saca a foto, poñe... Efectivamente, o prado se cubriu de vacas, non? En un plis-plas. E ora, imaginadevos que poñen Altri a 2 kilómetros, que é o plan que teñen previsto, a 2 kilómetros do Castelo de Pambre, non? Eu me encadeno a unha almena e dali non me sacan máis que morta, Bueno, pois o mesmo que faría María de Ulloa. María, Maior e Sancho, que son os fillos de... Pois un pouco de salseo, a ver, esa salsa rosa que nos prometiches. Bueno, a ver, Maior de Ulloa, que é a miña heroína, digamos, non? Maior de Ulloa, vos decía que foi capaz de recusar o compromiso matrimonial e gañou ante os tribunais para poder casarse con quen ela quería. E, bueno, vou a facer, non digo spoiler, que non me gusta a palabra, porque temos de estripar, para que vamos usar spoiler? Tendo de estripar, non? Pois non vos vou a destripar. Casouse con Diego de Lemos, pero eso sí, aquí hai un dato moi curioso. Ela foi dotada para casarse con Diego no 62, pero non se casou hasta o 71, 2 anos despois da revolta. Que pasou aí? Non se sabe. Entón, claro, aí é onde vai a imaginación, o sea, hasta onde está a documentación, pero despois eu monto no meu cabalo a imaginación e digo, arre, aí vai, non? Taca, taca, taca. E me tomo unhas licencias que a veces digo, Dios mío, que osadas tú sendo, pero bueno. Concretando, que me disperso. Maior de Ulloa casa con Diego de Lemos, teñen 6 fillos e cando Diego morre, no 1492, se lía con Fernando de Andrade das Mariñas. Isto non vai salir en ningún libro, o sea que non me preocupa destriparvos porque isto xa pasa moito tempo despois. Se lía con Fernando de Andrade das Mariñas, que é o neto do conde de Andrade, o sea que como mínimo debería tener 20 ou 25 anos menos que ela, e ten 2 fillos con el. Toma. 6 fillos con Diego, 2 fillos co seu amante, mais co seu amante bandido, porque vamos... Bueno, bandido non, que era un señor conde que ademais conseguiu un montón de bandeiras na batalla de Salamina, non? Era un guerreiro moi reputado. Pero que non só eso, é que él estaba casado ca sobriña de Maior. É dicir, se liou co marido da súa sobriña. E o único fillo, o fillo varón que tuvo él, pois foi con Maior de Ulloa, non? E dixes, pois esta señora tamén debía de ser de armas tomar, non? Porque ela como mínimo tiña 45 anos. Estou destripando moito. Bueno, non te preocupes que non nos imos acordar de nada. Mellor. Mellor. É a gran historia non contada, a revolta irmandiña, a Fusquenlla previa, esa época, é a gran historia galega. Unha das historias non contadas, porque, por exemplo, hoxe pola mañá me quedei flipada co que nos contou José Zoilo. O sea, me parece que temos unha historia
que moitas veces coñecemos máis a historia de Inglaterra ou americana ou outras historias e non coñecemos a nosa, cando de verdad que non teñen... O sea, hai episodios aquí que non daba crédito cando se iba lendo. Un arzobispo metido nunha gaiola durante 2 anos, esa gaiola metida nunha chimenea dun castelo. E iso está documentado, eso foi verdad. É como tuvo que... Cousas que pasaron, que forman parte da nosa historia que descoñecemos e que, de verdad, o sea, Juego de Tronos, porque non hai zombies nin dragóns, pero polo demais... Bueno, o noso desembarco del rei chámase Melide. Sí. En Melide empezou todo, porque en Melide foi a primeira xunta de Galicia, que é outra cosa que me chama moitísimo a atención, porque en Melide ninguén sabe onde foi a xunta. O sea, ti vas a Melide, sí, foi en Melide, pero en onde? Pois hai teorías, pois non se sabe ben, pero se alzaron 80.000 homes. Entón, chegáronse a alzar 80.000 homes. Tiñan unha organización moi precisa. Eran 100 cuadrilleiros, se chamaban así, ao mando de un capitán, 100 homes ao mando de un cuadrilleiro. Esos cuadrilleros estaban ás órdenes dos capitanes irmandiños que a su vez estaban ás órdenes dos diputados da Hermandad. Con unha sola orden se alzou todo o reino. E así pasou o que pasou. Pasou o que pasou, que se... Pasou iso. Pasou iso. Pum, eso foi o que pasou. Tamén temos efectos especiais, Eso era un castelo derrumbándose. Vale, non se me dá moi ben hacer onomatopeyas. Pero sí que a mí, polo menos, me sorprendeu moitísimo todo o tema de batallas, de líos, de traicións, porque logo Alonso Fonseca abandonou o bando da nobreza e se aliou con Alonso de Lanzós. Así, houve un montón de xogos, de alianzas, de tornos. Noso desembarco do rei, efectivamente, en Melide, pero non se sabe en onde. Eu teño a miña teoría que vou desenrolar, por suposto. No Mosteiro? En Melide non. Non, é demasiado pequeno. Xa, bueno, eu non sei, evidentemente. Non, eu tampouco. Bueno, iba a facer unha pregunta e olvideime, dame un segundo. Era boa, era boa. Sí, non só de grandes homes e mulleres, de grandes señores nobres e señoras nobres vai esta historia, sino que nos pequenos personaxes é onde quizás encontramos máis a esencia do povo, non? Quen é a culebreira? Ai, a culebreira, Santi, se foi. Merda. A culebreira é un personaxe real. Real e a vez non é real. É dicir, é un personaxe da infancia do meu home que el coñecía en Celanova. Era unha muller, tal como a describín no libro, con aspecto de Ofidio ela mesma, moi maior, coa pel moi enrugada, e que iba polas feiras vendendo o seu produto, que eran grasa de serpe, grasa de serpiente e de lagartos, que as levaba metidas nunhas faltriqueiras que ela levaba na súa falda e as anunciaba do xeito que decían, que eu non sei decir, el sabe moi ben a cantinela porque ela iba de feira en feira anunciando as súas mercancías e que a mí me sirve de hilo conductor porque esta señora, curiosamente, a coñece tamén o meu editor. Cando leo o libro, dice, pero esta señora forma parte da miña infancia tamén. Realmente me pareceu un personaxe... Hombre, aí ven Santiago. Santiago, ven, por favor. Que vas a... Por favor, contanos o da culebreira. Sí. Santiago Estábamos acaba de esperando. decir, outra vez non. Acaba de decir Santiago, pero vai ser que sí. Pero vai ser que sí. Un aplauso para Santiago, por favor. Buenas tardes. Bueno, esta es una anécdota real de cuando yo era niño. Yo vivía en Celanova, si no la conocéis os animo a que vayáis, y éramos niños. Íbamos en los días de mercado, que eran los jueves, a ver si venía la culebrera, que era una señora muy misteriosa, alta, enjuta, delgada, vestida de negro, un pañuelo en la cabeza, y estaba rodeada de misterio porque vendía grasa de serpiente, envuelta en papel de estaño y a la vez en papel celofán. Así, era como un cilindro pequeñito.
1 3 pesetas, 2 un duro, y el que se lleve 2 en el duro se le regala otro más. Pero es que a la vez que contaba esto, decía, es que no me conocéis desde antes de la guerra. Y iba sacando serpientes, lagartos, de unas talegas que traía alrededor de la cintura y de unas jaulas que traía en sacos, y estaba llena de ofidios. Y era un espectáculo verlo, porque ella a la vez que vendía su producto, ella misma en sí era una persona, una obra así muy particular. Aparte era muy arrugada, la piel de ella parecía realmente piel de serpiente, ¿no? Y nosotros como niños, pues vivíamos aquello muertos de miedo, por otra parte, pero fascinados por completo con aquello. Y esta señora también iba por más ferias. Yo tengo noticia, estoy hablando de los años 70, que por Carballino también se la vio, me imagino que sería itinerante, en fin, hay poca gente que se acuerde de aquello. Alguna gente me sorprende que le pregunto, ¿pero te acuerdas de la Culebrera? Hombre, pues no, otros sí nos acordamos, el grupo que íbamos a ver a la Culebrera, sí. Xa que estamos en plena actuación teatral e vamos a improvisar, eu vou cambiar para o atril e vamos deixar ou que Santiago lle faga a Carmen a última pregunta ou que Carmen lle faga a Santiago, que se arreglen. Vamos, Carmen, senta. Matadeus. Vale, aí voi. Aquí onde vedes é o meu crítico máis feroz. De feito, cando lle din a ler o libro, dixen... E, ao contrario do que pensaba, pois, ao final, gustoulle, non? E me sorprendeu unha vez que o chamei e o atopei chorando. Decía que estaba emocionado por unha escena. Que escena te emocionou máis do libro? Hai un par delas moi boas, non? Pero eu quero, agora, sobre todo recordo, xa ao final da novela, un encaramento que teñen as dúas mulleres que soportaron o asedio de Santiago. E agora, me emociona. Viva o teatro, señores, viva o teatro. Bueno, ata aquí chega... Sigues? Xa non teño o corazón tan duro. Xa non teño o corazón tan duro como antes. Bueno, con todos nós, ahora vai pasar ao turno de preguntas, por suposto, pero con todos nós hoxe contándonos as maravillas da revolta irmandiña tivemos a Carmen Blanco Sanjurjo. Hola, boa tarde a todos. Moitísimas grazas porque foi impresionante. Pero prometiche nun momento dado falar de Teresa de Zúñiga. Sí, e máis, teño aquí a notar de Inés de Castro, Catalina Fonseca. A Teresa de Zúñiga foi tamén unha das miñas heroínas e ela era a primeira irmandiña, máis irmandiña que ninguna. De feito, como irmandiña que era, lle pediu, demandou ante a Hermandade que, por favor, fixeran algo contra Diego de Andrade e Sancho Sánchez de Ulloa, o irmán de Maior, porque estaban arrebatando unhas fortalezas sin máis motivo que a súa forza, non? Que pasa? Que cando ele estevou tamén que iban en contra do seu castelo, o que fuxiu para Castela. Mentras que fuxía para Castela, se atopou con Diego de Andrade, casualmente, Sancho Sánchez de Ulloa, e Cortal y Perezosa colleu, os meteu en prisión, e estuvo 2 anos prisioneiros no seu castelo de Lucientes. O sea que... Es que estas señoras eran señores de la guerra. Eran señoras e señores de la guerra. Temos tempo para unha preguntinha máis. Venga. Porque, pues, claro, como contamos tantas cousas aquí, lo de Carmen, a unha velocidade ademais. Bueno, pois só vos queda ler esa maravillosa novela que é Todo se ha dicho, de un dos grandes fenómenos literarios do ano. Les pedimos a Carmen e a Santiago